e que para o recoñecemento da camelia dentro da flor das Rías Baixas, pero sobre todo ese gran esforzo que se fai desde a Deputación de Pontevedra, desde a gestación do Areiro e a través dunha personalidade que é deste mundo como é Carmen Salinero, pois temos a oportunidade, eu animo porque penso que unha doctora como ela, que sabe tanto da camelia, que fixo tanto pola camelia, que puso esa pica en Flandes como foi aquel congreso internacional, que por suposto desde Xapón e desde China non lle temos nada que envidiar, que venen aquí con esas rutas, con esas visitas, eses sardins, donde pongan nunos cartéis para envolverse deses sardins de calidade que fan esa ruta para que ese turismo poda, en definitiva, pues, redundar en beneficio das Rías Baixas e de Galicia. Queda inaugurada a exposición. Sábado,